Boas estresadas, voltamos con o noso dicionario e hoxe vamos a falar da palabra bisexual. Como costume, imos pasar pola RAE, que na súa primeira acepción dinos que sente atracción sexual por persoas de ambos os dous sexos. Pero na terceira acepción tamén nos comenta, propio de quen sente atracción sexual por persoas de ambos os dous sexos. Pero non está dicindo o mismo? En fin, entón, que me quede claro, que é unha persoa bisexual? É unha persoa que se sente atraída física, intelectual ou emocionalmente por homens e mulleres. Podemos falar de atracción sexual, que é chepón, ou atracción romántica, ou amor, hai xente que sente as dúas, unha ou ninguna. Iso ten que ser unha fase, ou é heterosexual ou homosexual, porque as dúas cousas non che poden gustar. Cantas veces oirán isto as persoas bisexuais, como se tiveran que escoller un extremo ou outro? Aquí, como non, tamén aparece Freud, que ven dicindo que nacemos bisexuais, pero que cando maduramos, decidiremos entre desexar a alguén do sexo oposto ou non. Si resulta que non nos gusta a alguén do sexo oposto, somos inmaduras. Jesusiño, pero que pesadillo este tipo con ser maduro ou non cando lle parezca a él. Temos que recordar que a orientación sexual non é algo que se poida escoller como a roupa cando vamos ao cole. As persoas gustanche e atraenche. A tolerancia e o respeto á diversidade debe ser unha prioridade como persoas que somos. Imaginades vos que todo o mundo vestise de verde. Que aburrido sería, non? Esperamos que vos gustase o vídeo e vémonos coa seguinte palabra do noso diccionario. Chao!